e acompañaremos a cantante Lucía Pérez a todos los preparativos dun concerto en Ferreira de Pantón. Escoitaremos algunhas das súas cancións, claro que sí. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos. Neste lugar do Incio, na provincia de Lugo, Lucía Pérez e o seu irmán están en pleno ensaio. Esta vez o próximo concerto vai ser moi pertiño da casa, en Ferreira de Pantón. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando, non sei cando nos veremos. Lucía Pérez é cantante, e por vocación. Desde moi nova, percorre os escenarios e os festivais de todo o mundo amosando a súa magnífica voz. E gustalle traballar co seu músico preferido, o seu irmán Xavier. Mira, eu creo que podemos comenzar como sorprendendo, ¿sabes? Empezar sin presentación. Sí, claro, sí. Miña terra, miña terra. Vale, sí, porque además que é unha canción que todo o mundo coñece perfectamente. Este tema xa ten o seu sitio asegurado no concerto. E con razón, porque é estupendo. Miña terra, terra donde me criei. Ortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei. Prados, ríos, arboredas, pinares que movo vento. Pasariños, pilladores, casiñado meu contento. Muñor dos castas, así todo de voces, queda moi bonita. Incluye tú a voz antes. A min gustoume, e a ti, Lucía. Ala, éxito seguro. Así se fala, xefa. E que máis tedes pensado para o concerto? Meteremos cancións do repertorio meu, ademais, deixaremos aí o que me quite lo bailao para aguantar a xente que haya subido no final casi do concerto. Sí, hai que telo todo ben atado. Os señores artistas queren repasar algunha peza máis? Ensayamos probablemente, eh? Vale. Que esa é a túa que compuxaches ti fai tempo, por certo. Probablemente tú te habrás pensado que las musas escriben por encargo, o que las cartas del viejo trovador siguen durmiendo versos de un rock and roll. Esta tira, parece que... O programa da actuación vai collendo forma. Temos as cousas claras. Sí, además está moi ben de tempo. Dar un concerto ao pé da casa é algo que non ocorre todos os días. E Lucía está pensando en celebralo. Hoxe prometín cociñar para toda a familia, así que estamos esperando a mamá na cociña e voume a ir a... Que vas cociñar? Ah, sorpresa. Ademais de cantante, é cociñeira. Iso hai que velo. No Incio, a mañá continúa na horta. Lucía Pérez quere celebrar que ten un concerto cociñando para a familia. Por iso está apañando unhas verduras xunto a súa nai, Encarna. Creo que temos os porros suficientes para a receta. Unha receita con porros. E algo máis, supoño. Na cociña están traballando para sorprendernos con... Carrillera de porco celta. Un guiso de porco celta. ¡Qué boa idea! ¿Cal é o primeiro paso? Cortar os porros. En juliana, ¿eh? En juliana. Xa verás tú, experta, Experta na cociña. Así de repente. Non sei eu se Encarna se fía moito da súa filla como cociñeira. Ten voluntad. Pero ten que aprender aínda. Non tivo tempo. Oxe ten a mellor mestra. Como seguimos, Encarna? Primeiro tens que sellar a carne. Vale, sellamos, en cir, volta e volta. Este prato ten un truquiño. A ver se Lucía quere contalo. Este é o segredo. Que é caldo. Así que un caldo, eh? E que leva? Un hueso de porco celta. E botar a cocer. E botarlo a fazer un caldiño. E en vez de agregarlo con un pouco de... En lugar de auga normal, botamos esta auga. E despois do caldo, as patacas. Ten boa pinta. Falta algunha cousa. O Incio, a terra brava. Música. Ales outos penedos. O ingrediente secreto desta casa. Se clava sempre moi preto do ceo. Nótase que Lucía está na súa salsa na cociña, ah que sí? Gústame cociñar neste ambiente, pois con a miña mai, pois que comparto momentos bonitos. E porque é un momento de relax, de non pensar en nada. Chegou a hora do xantar. Sorte, cociñeiras. ¡Qué rico! A primeira impresión non puido ser mellor. A ver se lles gusta. A verdad que se poño un 10. Un sobresaliente. E logo, isto merece un brinde, non, Lucía? Polo concerto de Ferreira de Pantón. Que haxa moito xente. ¡Hala! Eu tamén brindo polo concerto. Lucía Pérez xa está en Ferreira de Pantón. O seu produtor, Chema Purón, está esperando por ela no hotel.
O concerto de hoxe non é un concerto calquera para eles. Llegó el día, joder, isto que chulado. Bueno, temos o día medio-medio, A actuación é ao aire libre. Será un problema se chove. Mira, tenemos la prueba de sonido dentro de una hora aproximadamente. Entonces, ¿qué quieres? ¿Descansar un poco? Sí, descansamos. Además de descansar, hay algunas cosas que hacer. Escoller o modeliño de artista, por ejemplo. Este se fai boa noite, pues se poñeré este. O vestido es muy chulo. Pero se vai frío, ¿qué vas a poñer? Un pantalón blanco, quería que comemos zapatos. ¿Y qué más? Y ese también colorido, ala. También muy bonito. Co vestiario elixido, os artistas van a prova de son. Non queren que nada falle no concerto. Está moi ben, sí. Sí, bárbaro. Está moi ben. Aí tenemos suerte con el tiempo. O mal tempo preocupa os músicos. Non é a primeira vez que Lucía ten que buscarse a vida. Unha vez que había unha noite horrorosa de moito aire, a orquesta decidiu que non iba a tocar, lóxicamente, non estaba ese sonido, e o que tiven que facer pola xente que viñera a verme a min era que me montaron ali unhas especie de escenario con caixas de cerveza. Esa nos ves ali facendo un acústico, pero total acústico de verdad. Antes de ensayar, os artistas proban o micro. Cuando hablen las piedras y los peces vuelen. E afinan as guitarras. Está todo a punto, ¿no? Lucía, cando queiras, adiante. Parte rítmica ya. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequeños, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos, non sei cando nos veremos. Muy bonito. Todo foi ben, verdade? Ben, suben a gusto, si, cómodas. Hoxe á noite todos desexan o mesmo, ter éxito. E agora Lucía e os músicos van repasar os últimos detalles. Bueno, entón ao final empezamos con hacer de novo e despois Espérame sentado ou Amarás miña terra, que facemos? Non, Espérame sentado e Amarás miña terra presentan. Vale. O comezo está claro. Algúna cousa máis? Antes da segunda canción, invita a la gente, por favor, a que se acerque al escenario. Aos músicos gustalle sentir o público moi perto. Un brinde pola música e polos músicos. Vamos a celebrar que vamos a ter unha noite magnífica, Ala, veña, por Ferreira de Pantón. Xa queda menos. Para Lucía chegou a noite máis esperada. Un concerto na súa terra, ou case, en Ferreira de Pantón. Con todos vostedes, Lucía Pérez. Moitas gracias. Moi boas noites. De verdad que estou encantada de estar outra vez en Ferreira de Pantón, porque xa non é a primeira. Espero que esta noite pois o pasemos pois un cachiño agradable ca miña música. E ademais dicir que vaya noite se nos quedou ao final. Que sorte tiveches, non chove e a praza está chea de xente. Veñen dispostos a pasalo ben coa túa música. Miña terra, terra donde me criei. Portiñas que quero tanto, figueiriñas que plantei. Prados, ríos, arboredas, pinares que movo vento. Pasariños, piadores, casiñado meu contento. Muiños dos castañares, noites claras de luar. Campaniñas, timbradoiras, da igrexiña do lugar. Amoriños das silveiras, que oulle daba o meu amor. Caminiños entre o millo, adiós, para sempre adiós. Lucía é feliz subida ao escenario, moi feliz. O escenario é o meu sitio preferido porque é donde teño contacto co público, donde sinto as reaccións de toda a xente cando eu canto. É realmente o lugar idóneo para min, non? Adiós ríos, adiós montes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos, non sei cando nos veremos. Como aplauden. Tiña razón, xefa. Esa canción é un acerto seguro. Hoxe, unha vez máis, o público estivo contigo. O concerto gustoulles, e moito. Enhorabuena, sí, señor. Non, moi ben, eu subé moi cómoda, sí, estuve. A xente aguantou moi ben. Un éxito así, hai que celebralo. Cos fans, por suposto. Me siento tan bien que nunca, nunca.
van a venir tormentas y me caeré, pero a fin de cuentas ya disfruté. ¿De qué? ¿Más fuerte de qué? ¡Más fuerte! De todo no bailar. Oye, fixemos de todo, ¿no? Estivemos na praia mariscando, no taller facendo arte con vidro, no escenario xunto a Lucía Pérez. Un día moi completo, desde logo.